estamos aquí con Casper Pep Trio, que van musicalizar unha película muda. Bueno, como surxe a idea deste grupo? Pois xurdiu non pola nosa parte, xurdiu porque a min propuxéronmo dende un centro cultural en Vigo, propuxéronme facer unha película en principio para piano só, Nosferatu, propuxéronme musicalizar Nosferatu. A min non me apetecía facelo solo, chamei a un amigo percusionista, fixémola por primeira vez en dúo, a película funcionou, o espectáculo funcionou moi ben e dende entón seguimos facéndoas con diferentes músicos, con diferentes invitados e levamos xa pois 8 anos e máis de 30 películas diferentes. E bueno, despois deses 30 anos, o sea, desas 30 películas, Sí. perdón, deses 8 anos... Non teño tantos, non hai tantos. Despois diso, que supón para vos participar no FIC? O primeiro é, pois, vir a un festival que cos anos e co tempo está convertíndose en un dos referentes en Galicia e eu todos estes anos vía, non? Todos sabemos pois, o circuito de festivales que hai en Galicia, nalgúns xa temos participado e outros quedaban, e este era un dos que quedaba e eu miraba con un pouco de envexa ata agora de a ver cando nos chaman para vir, por lo tanto moi contento de estar por fin aquí e poder aportar o pouco que podemos aportar por a nosa parte de unha música a un festival como este. Bueno, de pouco nada, Pero bueno, moitísimas gracias por responder. Gracias a vos.